Había unha vez unha cabana no medio do bosque na que vivían felizmente a mamá cabra cos seus 7 cabritos. Un día mamá cabra tivo que ir á cidade, pero antes de marchar advertiulle aos seus fillos: Portadevos ben, e non lle abrades a porta a ninguén. Vale, mami, non te preocupes. Ese lobo se te verá atrás. O lobo feroz que os estaba asexando, ao escoitar aquilo, agardou a que mamá cabra estivera lonxe e foi petar a porta da casa dos cabritos. Quen é? Hola, meus meniños, son mamá. Abride, que os traigo un regalín. Vou abrir. Esa non é mamá. Mamá ten a voz máis fina. Ti és o lobo. Fora de aquí. Iso, marcha, Langrán. O lobo marchou moi amolado e foi á casa do granxeiro para tomar uns ovos. Así por aquí. Dame unha clara lobo que teño moito catarro. Non fará nada malo. Non. Vale. Dar na casa dos cabuxos. Quen é? Hola, meus queridos, son mamá. Abride, que veño cargada. Con aquela voz tan doce os cabritos creeron o lobo, pero o máis pequeno dixo: Non me parece a voz de mamá. Asoma a pata por debaixo do pouco. O lobo asomou a pata, pero ao ver aqueles pezuños tan negros os cabritos berraron: Lisa de aquí, ti non és a nosa nai. Ela ten as patas brancas. Ti és o lobo que nos quere papar. O lobo marchou moi anolado e foi onde o muiñeiro. Señor lobo, que se me perdió por aquí? Dame unha pouca fariña que vou facer unha empanada. Espero que non faga ninguna falcatruada. Non. O lobo volveu á casa dos cabritos cas patas brancas. Hola, mujer, son mamá. Abride, que veño da cidade. Agora sí que mamá, vamos a abrir pie. Cando abriron, descubriron aterrados que en realidade era o lobo. Os cabritos intentaron fuxir e agocharse, pero o lobo foinos atopando e papándose miramentos un por un. Pero o cabrito máis pequeno, que era moi pillabán, agochárase na caixa do reloxo, onde o lobo non o puido atopar. Despois desta enchente, o lobo estaba tan canso que foi ao lado do pozo a botar unha soneca. Pouco despois, mamá cabra chegou á casa e atopou todo patas arriba. Ai, meu Deus, que lle pasou aos meus cabuxiños? Mamá, axúdame, estaba agochada na caixa de reloj. O lobo enganou e papou a todos os meus irmáns. Entón, mamá cabra colleu unhas tesoiras, un carrete de fío e unha agulla, e foi canda o lobo ao pozo. Alí, con moito coidado, abriulle a barriga ao lobo e foi sacando un por un aos seus fillos. O lobo era tan larpeiro que estragara sen mastigar, e para que aprendese a lección decidiron encherlle a barriga con pedras. Deste xeito, cando o lobo espertou e foi beber ao pozo, caeu a auga con tanto peso que tiña dentro. E así foi como mamá cabra e os seus cabritos volveron para casa felices.